un ano máis, esa nesta 7ª edición, desde o Concello de Bueu, xunto co grupo Mar por Diante, organizamos o ciclo Ollándonos no espello do tempo, que é o nome que recibe este ano, e que se trata pois dun ciclo de conferencias no que cada ano seguimos divulgando diferentes aspectos da historia da nosa vila. Entendíamos que habería que tratar certas cuestións que tiñan que ver con contextualizar históricamente a vila de Bueu, con cuestións que teñen que ver co patrimonio, coa paisaxe, coa memoria, e de facer unha divulgación o máis rigurosa desa historia, facer un combinado de distintas propostas que tivesen interese para a xente a través de conferencias, a través de mesas redondas ou calquera outro tipo de formato cultural, e logo facelo no verán, que é cando a xente está de vacacións, cando a vila de Bueu recupera a moitos buenses e buensas o que lles podía dar unha certa identidade de vila, que era tamén un dos obxectivos que nós procurábamos, o de manter a historia no tempo e manter a identidade viva. As actividades empezan con un concierto de música clásica, é un concierto no que o clarinetista Hugo Rodríguez está acompañado dunha pianista que se chama Rosa Torres Pardo, é unha das pianistas máis importantes internacionalmente, é Premio Nacional da Música en España, e despois van unha serie de actividades. Hai a presentación dun libro de Marcos Giralt Torrente que se titula Los ilusionistas. Marcos Giralt Torrente é neto de Gonzalo Torrente Ballester, é unha persona moi vinculada a Bueu porque o seu pai era ayudante de marina de Bueu e nunha destas estadías coñeceu a Josefina Malvido, que era unha moza daqui de Bueu, coa que casou. Outra das propostas é a mesa redonda Texto e Territorio, na que afondamos a través de diferentes persoas a súa vinculación co territorio para a súa obra. Este ano, por exemplo, contamos con Adrián Pérez, María Méndez, Fernando Otero e Marta Otero. O ano pasado demos unha conferencia sobre as fotografías que se tiraron durante a Guerra Civil, pero en toda España, pero non en Bueu. E a xente quedou interesada en coñecer tamén que xente de Bueu había participado na guerra. Vamos a facer unha conferencia partindo do que foi a fotografía da guerra en Galicia, centrándonos nestas fotografías que nos mandaron os xente de Bueu. O tema do que se vai ocupar Arturo Sánchez Cidrás é un tema relacionado con xente de Bueu, con pequenas historias de Bueu. Pechamos con unha conferencia sobre Federico Rivas, que foi un dos ilustradores máis importantes da ilustración en España. O ciclo de actividades comeza o mércores 30 de xullo co concerto e logo teremos durante todo o mes de agosto hasta o día 27. Desde o Concello de Bueu, pois acompañando este ciclo, levamos a cabo a publicación de todas as conferencias en diferentes libros, e as persoas que veñen á charla vanse poder levar gratuitamente o seu exemplar e despois se poden consultar, por exemplo, nas bibliotecas municipais. E as actividades van ser aquí, no auditorio do Centro Social do Mar, e podedes consultar todo o programa na nosa página web do Concello.